Tamén a candidata socialista cargou tintas contra os excompañeiros de equipo agora no goberno. Esquecimos que non só era necesario ter os millores materiais, senón tamén ter a millor man de obra. Nos fallamos nesa ocasión, non quisemos fallar, ben é certo, pero nos obligaron a fallar. Nos obligou a man de obra escollida. Pero a culpa somente foi nosa. Eliximos unha man de obra tan barata, que saiu tan mala que hasta saleu ruín. Recoñeceu que os veciños non van permitir que o PSOE se volva a equivocar e defendeu que hai outras formas de pensar Silleda. Que fronte a outras ideoloxías desmembradas, sin rumbo fixo e ata sen candidato, que fronte a outras ideoloxías que queren estar por riba do ben e do mal, eles son magníficos, os demais non valemos nada, que fronte a todo elo estemos nós dando unha lección de dignidade, de seriedade e de bo traballo. Fernández Pena lembrou que en tan só 8 meses o PSOE local pasou dos 10 afiliados aos 80 e asegurou que as xuventudes do partido van ser un referente político en Silleda.